Boa tarde a todos. Agradecemos estas palabras da UNESCO e nos sumamos a este esforzo que se faz neste día do ano de lembrarmos da importancia da filosofía. Para eso son os días que ten especial interés na UNESCO. E é curioso porque a necesidade de filosofía, aínda que debe ser constante na alma humana, mas nas sociedades va experimentando ciclos, ¿no? Por veces son tiradas dos programas de estudo, depois se ve que non pode ser, que a gente está a ficar automatizada, que a gente ya non pensa, que é necesario dar, non sei, exemplos, ferramentas, meditar sobre os temas máis profundos da alma humana. Outra vez se volta pós, se tira, se poe, se tira, se poe. O sea, é unha especie como de relaxado amor-odio con a filosofía. Tamén é certo que a filosofía que moitas veces chegou até nós, que a que chamamos filosofía contemporánea e académica, moitas veces resulta, e por desgracia é así, mas moitas veces resulta moito pesada para a gente que a estuda, e cando os jovens se enfrentan con as definicións da mónada de Leibniz e a crítica da razão pura de Kant, e, non sei, e o idealismo subjetivo de Hegel, pois fican, os pobres queren fugir e já non queren pensar máis neses temas e, non tanto, queren pensar naquilo que ten interés para eles. Eso é unha realidade. Nós temos unha visão clásica da filosofía. O fundador de Nova Acrópole escolleu un termo moito, a verdade é que é moito vital, que dice, non somos un movimento filosófico, mas en cada lugar somos unha escola de filosofía a maneira clásica. O sea, non clásica, porque non nos dedicamos a estudar o pasado, non queremos vestir como os romanos, ni como os gregos, ni como os egipcios, ni exclusivamente viver das sombras do pasado, sino a maneira clásica, o sea, semellante a aquilo que foi no seu tempo, pois a escola platónica, aquilo que foi no seu tempo a escola de Confucio, aquilo que foi no seu tempo a escola, non sei, estoica na Roma, ou aquilo que foron as casas da vida en Egipto, os Per Ankh, que eran as escolas de filosofía asociadas aos escribas, ao camiño do escriba, en Egipto. O sea, a maneira de, o sea, que teña a mesma função. E qual era a função? A função, nos soñamos ter esa função, o soñamos poder realmente otorgar ese idealismo, ¿no? A função era ser un motor de idealismo, de renovación, de coñecimento da natureza humana, más vivencial e transformador. O sea, que non fose só a nivel formal, a nivel de coñecimento, mas incluíse unha especie como de forja da persoa humana, unha especie como de portas abertas que levan a camiños infinitos, ¿no? Como designaban en Egipto a sabiduría, onde esta aparece representada por unha porta e unha estrela. O sea, eso é a Sebait, o concepto Sebait, de onde ven a sabiduría, o sofos grego, é unha porta e unha estrela. Entón, estas escolas de filosofía, que foron motores no seu mundo, foron as forjadoras da oratoria, as forjadoras das institucións jurídicas, as forjadoras das institucións científicas, o sea, todo aquilo que se va a convertir no futuro dunha civilización en elementos estructurais, naceron nestas escolas de filosofía. Non naceron nas universidades. As universidades foron moito a posteriori. O sea, as universidades, tal e como nos coñecemos, surgen na Edad Media e o concepto non é exactamente o mesmo, porque já non é tanto a idea de forja, non é tanto a idea da visao do mundo, sino e moitas veces aparece asociado a necesidade de unha acreditación. O sea, tú tens este crédito de que te facilita para cumplir esta misión. Entón, a persoa tiña a titulación de médico, a titulación do que fose. Mas no mundo antigo non eran así. No mundo antigo, primeiro non había acreditación de nada, bastaba a palabra da persoa. O sea, dice, eu esteve e aprendí nesta escola. Estive tantos anos con Pitágoras. Bueno, demostrado. Depois a gente pedía demostracións, a ver, que aprendiste, non sei, como aquel que esteve, un joven que esteve aprendiendo na escola estoica. A escola estoica era dura, era destas que a gente ficaba como un aso ben temperado, o sea, moito ben forjado. E cando volta a casa do pai, depois de 6 ou 7 anos de estudo, 10 anos de estudo, o pai o primeiro que pregunta é se saiu ben o seu investimento, ¿no? De levar a persoa a Atenas, ¿no? Porque a escola estoica estaba en Atenas naquela época, é onde comenzou, con Seno, ¿no? Con o filósofo Seno.
e ele começa a dizer que aprendeu a dar a justa medida das coisas. Claro, o pai não ficou muito contente, não? Me gastei 10 anos, para dar a justa medida das coisas. E começou, deve ser muito temperamental o pai, começou a bater ao filho. E depois de levar já um tempo a receber pauladas, o filho diz, também aprendi a manter o amor aos pais, apesar de que me tratassem dessa maneira. E aí deve ser que tocou a alma do pai e começou a refletir e diria, não, é que na realidade ser capaz de manter essa serenidade en meio da miña agitação animal, porque era o que estaba a fazer, ser un animal, e depois, pues, a verdade é que ben merece a pena 10 anos de traballo, de esforzo, de prácticas, Estas eran as escolas de filosofía. E foron, digamos, o núcleo, a escola estoica foi quasi o núcleo forjador da nobreza durante un século e medio. Quase 2 séculos na Roma, porque onde realmente se expandiu foi na Roma. Ou a escola neoplatónica foi prácticamente os elementos místico-inspiradores do seu tempo. Os propios padres da igreja iban lá para aprender a ser místicos. O sea, só se podía aprender a ser místico non nunha religión, se aprendía na escola neoplatónica. Entón, pues, eran forjadoras do seu tempo, e ainda que tivesen diferentes interpretações, formas de agir, camiños de coñecimento, e fosen diferentes, e ainda que estivesen enfrentadas, porque había enfrentamentos entre elas, pela visão do mundo, ¿no? Como todo o que está manifestado, mas fixeron historia, non eran simplemente, eran elementos de forja, como algunhas universidades o foron. O sea, o mellor tempo das universidades foi cando era unha forja dos mellores cidadaos de tal país. Nese sentido, sí. E iso ficaba demostrado pelo fruto, non simplemente pelo título, era o fruto dese esforzo, dese traballo, desa procura e desa relación humana. Porque o máis vital nas escolas de filosofía era a relación humana entre as persoas. O sea, o facto de falar, de traballar juntos, de facer cousas juntos, de soñar juntos, a devosao que se tiña pelos ensinamentos, pelo mestre como exemplo. O sea, todo eso formaba unha especie como de atanor de transformación. E permitía que nacese unha xama, e esa xama, unha vez que nacía, pues, o desenvolvimento desa xama era, e o que se pode facer con ela a nivel de camiñar e de facer e de construir e de crear, eso era a filosofía, ese era o camiño da filosofía. E nos, da mao, e gigantesca para nós, desde logo, e vamos a ver, se o mundo dice o mismo, estoy seguro que sí, estoy seguro que o nome do profesor Jorge Ángel Libraga va a ser coñecido daqui a 100 anos, porque isto comenzou a 60 anos e va a máis e a máis, quer dizer, o sea, non son número de membros, que eso tamén non ten tanta importancia, mas nas ideas, como realmente pouco a pouco van sendo cada vez máis importante avisado do mundo que esta escola de filosofía comezou a promover da mão e da mirada, do olhar, do profesor Jorge Ángel Libraga. E se agora, por exemplo, en Brasil temos millóns de persoas que siguen as conferencias de Lucia Helena e outros conferencistas, é da visao de Jorge Ángel Libraga. O sea, porque o que se ensina é a visao que ele nos transmitió. Que non quer dizer que nós non teñamos nada que facer, mas é evidente que ten que chegar alguén que comeza a mover a roda. E os platónicos non tenían feito nada sin Platón. É a realidade. E os pitagóricos non tenían feito nada sin Pitágoras. E, non sei, e os neoplatónicos non tenían feito nada sin Plotino. E os confucianos non tenían creado un mundo de oro na China, depois do caos que viveron na súa Edad Media, o período dos estados combatentes, sin Confucio. O sea, eles comenzaron a mover a roda. Entón, para nós, o profesor Libraga, no ano 1957, comezou a mover a roda dunha nova visão. E que é filosófica, profunda, creativa, un retorno ao papel, a função que tiñan as escolas de filosofía no mundo antigo e que foron o seu motor. Claro, nos dizer que somos motor ou queremos ser motor é moito audaz. E quizás seja moito soberbio e quizás nós non merezamos eso. Mas a vivenza das ideas con as quais traballamos realmente promove en nós ese natural entusiasmo. E pouco a pouco estas ideas, porque é unha filosofía que é amável, é bondosa, leva a concordia, é fácil, o sea, pode ser extremamente profunda, mas non ten por que crear unha metalinguaxe que ninguén sabe do que se está a falar. O sea, moitas veces
os kantianos se pasaban 3 anos lendo as obras de Kant para poder deducir realmente o que quería dizer Kant, e os hegelianos o mesmo, e cada cualquier sistema filosófico do Occidente a partir do século XVIII, desde Descartes, na realidade, desde Descartes, era necesario un estudo de varios anos e a gente entraba nunha metalinguaxe. Claro, esa metalinguaxe, depois expresada para outros, pues sí, é valioso, nos estudamos, dedicamos anos a estudar estas obras, as de Kant, as de Hegel, o sea, están no noso programa, mas a genialidade extremamente valiosa, profunda do profesor Libraga foi crear un avisao que permite facer filosofía de formas simples, moito simples, ir abrindo as portas da alma uma a uma, ou como ele dicía, encontrar unha chave que permite abrir a porta. Y de forma extremadamente simple. Sí que puede ser complexo y profundo a medida que se aprofundiza quizás los ensinamentos de él, porque tamén o noso propio programa de estudos ten moitos anos, moitos anos. Mas a base, a estrutura mental, é moito fácil. O sea, e é moito renovador. E o ideal que está detrás de todo é a concordia. O sea, se há unha palabra que podamos dizer que resume o esforzo do profesor Libraga e de todos os ideais que ele, en certo modo, enarbolou, como se fosen bandeiras, que eran ideais do mundo antigo, que non son máis que sobreviveron a través das catástrofes. Eses ideais, se é unha palabra que posa definir perfectamente o sentido do que ele facía e en certo modo, a recuperación do esforzo dun pasado milenar, esa palabra é concordia. O sea, é corazao con corazao. O sea, avisao da vida, da natureza, de Deus, da historia, do tempo, todo está asociado ao despertar un ideal de concordia nos seres humanos. E como dicía o profesor Libraga, sin ideal non há filosofía. O sea, sin ideal é simplemente pensar. E como na carta da UNESCO que temos ouvido, que é moito bela, mas filosofía sin ideal é pensar. Mas necesita unha chama, unha luz, unha intuición, un elemento transformador que permita porse en movimento. Sí, que hai que pensar, non basta estar as cosas, hai que ter a mente aberta, mas hai que pensar. Mas ao pensar, como diría Confucio, pensar demasiado até un problema. Como dicía, pensar unha vez non é válido, pensar 3 veces tamén non é válido, pensar 2 está ben. Tú tens un problema, pensa unha vez, pensa outra vez. Unha persoa que pensa 18 veces unha situación, creo que ficou nunha roda da cual é difícil que saia. Entón, pensar é unha actividade da mente que ten que estar guiada por ideais, o sea, por intuições estéticas, de bondade, o sea, elementos que iluminen, en certo modo, esa caminhada e que por momentos nos den unha dimensión onde podemos, é como unha bússola, é como de repente há unha luz que permite guiar esa ferramenta mental. Non é simplemente falar, porque a verdade é que estamos fartos de que os políticos, con perdón, mas estamos no día de, hai que ser un pouco sinceros, de que se reúnan a falar, bueno, e solventan os problemas que poden solventar, mas o fundo do problema sigue totalmente intacto. O sea, há unha plataforma, que esa plataforma é como un terremoto que se va a mover, e non há, porque non pode haber, porque non há unha nova avisao. Se non há unha nova avisao, como vas a enlazar as vontades? Todo isto se basea en unha idea moito simples que foi ensinada pelo propio mestre, un dos mestres que teve o profesor Libraga, indiano, que está, a fotografía está lá, que é Sri Ram, e ele puso este exemplo tan simple, e depois ele nos transmitió a todos nós. Diz, se tú tens un bolo e tens que repartir o bolo entre as persoas, cuantas máis persoas há, menos bolo toca. Así de simples, como ese libro de Quien se levou mi queijo, ¿no? O sea, a porzado mi queijo. O peor aínda, se tú tes un círculo de persoas e lanzas unhas moedas no círculo de persoas, as persoas se van a matar. É unha expresión máis violenta disto mesmo. Mas se há varias persoas, un círculo de persoas, e están a ouvir música clásica, están a presenciar un cuadro, a contemplar un elemento da natureza estético, e cada un va a expresar o que sente, cuanto máis mellor. Se nós temos un fogo, el exemplo que usou Sri Ram, se nós temos un fogo, con ese fogo vamos a prender todas as lámpadas, todos os candeeiros, todas as madeiras que teñan, as velas que teñan todas as persoas.
O sea, cuando se tiene un fogo y se da o fogo, no se perde o fogo. Es una cosa tan simple como esa. Por eso en Egipto, una palabra, un jeroglifo, que é asociado ao pan, se diz que é un pan, mas na realidade o que parece totalmente é unha chama do fogo nunha lámpada triangular, que é o jeroglífico di, significa dar. Dar é acender algo, é entregar algo de ti que prende algo na outra pessoa. O sea, tú non das coisas, tú das vontade. O sea, a alma dun beneficio, como dicía Séneca, é a vontade que está detrás. Todo o demás ten unha importancia relativa. O sea, outro é, pois sí, son elementos que son levados pelo vento da vida, mas a vontade que está naquilo que se dá é a chave do que facemos. E Séneca soñou con un mundo e consiguió, ese mundo realmente se follou durante 3 séculos no Imperio Romano, e crear unha red de boas vontades a través dos beneficios. Os beneficios non era como se entende agora unha especie como de feudalismo de clientela, que é o que se considera agora. Cuando se lee o libro dos beneficios de Séneca, se ve que a alma desa obra e que se expresó a través dos emperadores depois de Calígula e de Claudio, que siguieron depois, que ya renovaron outra vez Roma, era en base a boa vontade. O sea, cuando tú das con a alma e non con un interés particular, se gera un vínculo con a persoa que aceita e que quere aceptar e que fica felizmente en dívida. O sea, eu estou felizmente en dívida con a miña mestra por todo o que me ensinou, con a profesora Delia Stenberg Guzmán. O sea, eu gustaría estar sempre en dívida con ela. O sea, eu non quero pagar esa dívida con ela, porque me manteno vínculo, é como un vínculo. O que quero pagar esa dívida é ensinando aos outros como a mí me ensinaron, e dando aos outros como a mí me deron. E así se va extendendo unha red de vínculos que é como unha estructura de diamante, que va transformando o carbón nunha cousa transparente, pura, perfecta, valiosísima e totalmente impenetrable, ¿no? Unha vontade impenetrable, que é o que representa o diamante. Entón, esa é a natureza. Entón, a idea que está detrás de toda a obra, de todo o pensamento, de todo aquilo que forjou o profesor Libraga, e que él dio movimento e comezou a mover esta roda, e esta roda agora sigue, e se move en máis de 60 países, foi o ideal da concordia. Por eso nos escollimos para facer esta exposición dos 30 anos a concordia, a palabra concordia. A concordia é o estado levado ao ser humano do que se vive nunha colmeia. Digo levado ao ser humano porque as abellas son animais, e como animais ten conductas animais. O sea, non todo é para ser copiado no reino humano. O sea, como matan as abellas reñas cando surgen, unha cosa terrible. E algunhas cosas que facen son terribles. Más que son animais, non podemos, son insectos. Mas, digamos, os elementos base do que sucede nunha colmeia aplicado ás sociedades humanas é, como dicen os biólogos, é que parece que as abellas son como se fosen células dun mismo corpo. O sea, como se toda a colmeia fose un corpo. Ese é o ideal da concordia. En certo modo, se diz que há 3 degraus, e isto explicaba o profesor Libraga, que levan a concordia é o final, é o terceiro. O primeiro a cortesía, que é o elemento formal. O sea, ten que haber un respetar o outro, respetar a natureza do outro, unha forma bela, digna, nobre de facer as coisas, unha especie como de divina proporción da conducta humana. Hai que saber esas leis, hai que respetar. E a boa vontade ten que ser a alma desa cortesía, claro, senón eso é pura hipocresía. Despois ten que haber unha convivencia, como él dicía, si non há vivenza, non há convivenza. O sea, para que a gente conviva, a gente ten que ter unha alma viva. Porque, senón, que va a compartillar? Naderías, vaidades, coisas básicas, coisas que non nos unen realmente. Porque non nos une ni o bolo ni o oro, o sea, do exemplo anterior. Nos une o fogo, a percepción mística, a percepción intuitiva estética. O sea, há elementos que nos unen, o traballo conjunto, os ideais unen. Os elementos cotidianos básicos ou non son indiferentes ou separan, o que non significa falar só de temas elevados. Non sería real, non iso. Mas ten que haber elementos que unan. Ten que haber vivenzas. Esas vivenzas permiten a convivenza. E cando a convivenza, que há unha frisao, porque na convivenza há unha frisao de almas, cando esa convivenza
supera a súa proba, porque a convivencia é un atanor de transformación e difícil, porque os caracteres son diferentes, as esperanzas son diferentes, a forma de ver o mundo é diferente, e hai que respetar ao outro e deixar espazo ao outro. Como dicía o profesor Libraga, para conviver hai que saber, hai que viver e deixar viver. A chave da convivencia é viver e deixar viver. O sea, respetar o espazo do outro, respetar o outro. E eso levaría esa frisao boa, esa frisao que va tirando todos os elementos errados, ¿no? O va transmutando, o va transformando primeiro e depois o va transmutando, levaría finalmente a concordia. A concordia sería a final. A concordia sería o estado da alma dun grupo humano, dunha sociedade, que as persoas, depois de unha conquista básica de sí mesmos, porque non é posible a concordia sin un coñecimento e dominio básico de sí mesmo, porque senón na convivencia nos vamos a matar os uns aos outros. O sea, se a persoa non se conquista e se coñece, en a convivencia ou va a ser indiferente ou finalmente va a arrancar os ollos dos próximos, porque o ser humano é así, cando está animalizado. Mas se se supera todo iso, finalmente se chega a concordia. E a concordia é o estado da alma onde é como se fose un corazao que bate e faz bater ao mesmo tempo todos os corazones. Non sei se alguna vez veron en algún documentario en YouTube ou en algún sitio unha cousa que é arrepiante. Especialmente se faces unha reflexión filosófica desta natureza con esta imagen. Como funcionan as células cardíacas? Non moitas veces vemos o corazón como un músculo que así se fecha, se abre, mas por que se fecha e por que se abre? E é que as células cardíacas, cando están sosiñas nun cultivo, chamase cultivo, ¿no? Que en portugués, un cultivo químico. Cando están sosiñas, están pim, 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 pim. O sea, unha célula sosiña cardíaca está pim, pim, pim. Se abre, se contrae, se contrae, se contrae, se expande, se contrae, se expande. As puesto das juntas, así juntas, pim, pim, pim. E en moito pouco tempo ya están todas juntas. Pim, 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 pim. O sea, ten unha tendencia non só de vibrar, o sea, sino ao mesmo tempo de ajustar, digamos, os batimentos a te facer como unha unidade. Claro, o sea, ahora suma, en vez de un cultivo de uns miligramos ou gramos, ahora, pues de millóns e trillóns, bueno, billóns, non sei se trillóns é demasiado, de células, pues eso é por eso que facen, cando unha persoa ten un problema cardíaco, no fondo, o que facen é voltar a meter unha corrente eléctrica que reoriente de novo todas as pulsações, porque as células continúan a bater. O sea, cando há un problema, cando unha persoa ten o corazón parou porque se desincronizou, mas as células continúan pipín, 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 mas se desnortearon. E é necesario un forte impulso eléctrico que as volte a por outra vez en orden, sino un problema que sea insoluble, claro. Entón, concordia é o estado de corazón. O sea, é un estado da alma extremamente difícil. Quizás, non sei, o noso ideal é poder conseguir e vivir eso ainda que sea minutos en algún día, de algún mes. O sea, non é necesario chegar a ese estado perpetuo, nos convertiría directamente en santos. O sea, conseguir ese estado de forma prolongada, seríamos realmente sabios santos. Mas esforzármonos por chegar e en algún momento sentir esa vivencia, basta sentir esa vivencia unha vez para que non seja esquecida nunca máis. O sea, eso se convertiu ya nunha guía da vida. O sea, un elemento onde o corazón foi selado por unha verdade. E se é máis, e é máis, e é máis, pois ya se va construindo un templo, evidentemente, un templo de filosofía, un templo de convivencia, ¿no? E de concordia. Entón, vamos a ver que a filosofía do profesor Libraga é unha filosofía onde todo va para a concordia. Por exemplo, non sei, el diz, os países, as fronteras, por que temos que ver as fronteras como elementos de separación? As fronteras son elementos de unión. Son a frontera onde se articulan dúas realidades. E por que ten que ser para enfrentarse? Por que non poden ir todos os países como van os ríos que se juntan uns aos outros en dirección á fraternidade universal? Evidentemente, se hai egoísmos que cuidar, non se pode, mas aí chegamos ao famoso ensinamento de Platón, é que os políticos ou son filósofos ou se tornan filósofos, senón non há solución, non há solución. O sea, os políticos ou son sabios
y son escollidos como políticos y gobernantes pela súa sabiduría real, non sabiduría de astucia, sino sabiduría de estar en consonancia con as leis da armonía universal e do destino, ou son sabios ou ten que facerse sabios, o que dicía Platón, o filósofos gobernan, ou os que gobernan a que facer filósofos, non há outra opción. Porque no momento que desde o elemento organizador, digamos, das sociedades non se consigue crear un núcleo de almas que estean como unha corte, que teñan valores elevados, que teñan boas vivenzas, que sean exemplo para todos, pois a xente va a copiar o que ve. O sea, se nos vemos que alguén roba e ten que ser exemplo, evidentemente, eso é moito mao para... O sea, vamos a ver todo eso, todos, como se dice en España, non sei se aquí se diz, o peixe se corrompe pela cabeza. Non sei se eso se diz cá tamén, esa é unha realidad. Entón, é necesario recrear a concordia. Esa concordia debería ser recreada na sociedade, nos estados, desde o elemento de goberno. E se non pode ser, porque moitas veces non pode ser, por máis que se quera, non pode ser, pues debería ser recreado en núcleos humanos, núcleos de convivio con altos valores, con altos principios, e con unha visao filosófica e un ensino que permita que saia o mellor da alma humana, o máis nobre, o máis bondoso, o máis justo. Eu trouxe algunhas máximas. Por desgracia, estas máximas non necesariamente están nos panéis. Tamén voy a dizer como están organizados os panéis. Os panéis ten aí unha... Bueno, esta é a capa, ¿no? Se diría a capa, a primeira página, ¿no? Onde se presenta a personaxe. Despois continúa por aí, ¿no? Continúa por aí que aparece ele como idealista, como místico, como poeta, como mestre. Despois son a presentación dos seus libros, con as fotografías de algúns dos seus escritos. Despois aparece ele como creador, como impulsionador e director ata a súa morte. El creou en 1957, mas foi o seu director até a súa morte en 1991. O sea, foi a obra da súa vida realmente. Pois a súa grande obra, a Organización Internacional Nova Acrópole, e depois escollimos algunhas facetas dele, do seu carácter e do que facía, do que más alumas, porque era moito difícil, porque há tantas facetas. Entón, escollimos unha delas como coñecedor, profundo coñecedor de antigas civilizacións, que eso motivou o programa de estudos de Nova Acrópole, onde pasamos moitos anos a estudar, mas moitos decenas de anos, a estudar religións, a estudar civilizacións, simbologías, etc. El propio elaborou grande parte dos apuntamentos do programa de estudos de simbología, 1 e 2, que son quasi 3 anos de estudo, non son quasi, son 3 anos de estudo, claro, unha hora por semana, e depois todo o programa de religións, que é religións mesopotámicas, egipcias, gregas, etruscas, romana, bueno, el continuou a escribir o programa de religións até que morreu, non conseguiu terminar todo o programa, mas cada religión que él escribió y que no son libros, porque son apuntamentos para aquellos que llegaron a ese nivel de estudios, son sublimes, es sublime. Y completó pues unas 15 religiones. Más ainda así el programa continúa avanzando, porque hay muchas religiones que él murió y no se pudieron tratar, y se tuvieron que refacer los apuntamentos. Eu propio, a mí me encargaron facer, porque en aquella época estábamos a abrir a escola de Nova Acrópole de Angola, e o director internacional, que non está agora, é outro que ya non está agora, e me dixe, bueno, pues como en Portugal há unha persoa que está a estudar en Angola e que quere facer Nova Acrópole como de Angola como país, que ainda non estaba feito, era unha tentativa, pues tú vas a facer os apuntamentos de África subsahariana. Que? Como? E este un ano entero a estudar para facer os apuntamentos da materia de religións comparadas de África subsahariana, que é bastante complexa. Mas o que quero dizer que o amor ás antigas civilizacións nele era algo increíble, o sea, verdadeiramente increíble. E aí aparece un texto de alguna conferencia sobre os incas, non que só gustase dos povos americanos, que é que prácticamente coñecía todas. Alguma gostaba máis do que outras. Gostaba moito, por exemplo, de Egipto. Egipto
Egipto era casi como a patria da súa alma. En Egipto recoñecía, na alma de Egipto recoñecía a súa propia casa. Era a casa de súa alma. Mas non só Egipto, e Grecia, e Roma gostaba tamén muitísimo, máis quizás aínda do que Grecia, e outras religións, a etrusca, os estudos dele da religión etrusca son interesantísimos, e a religión dos povos americanos, a azteca, gostaba moito. Da maya non se coñecía moito porque a maya se descifrou a pouco tempo a escrita, con o cual na súa época ainda non se tiña descifrado, mas dos povos, os olmecas tamén, a religión olmeca. Entón, aquí aparece un pequeno texto dunha conferencia que dio sobre os incas e a súa filosofía moral, onde fala dunha personaxe que la admiraba moito, que é Pachacútec, que foi un emperador inca nun momento crítico do Imperio Inca, e que era un auténtico emperador filósofo, a maneira de Marco Aurelio na Roma. Tamén el gostaba e sabía muitísimo, por eso dedicamos outro pequeno capítulo que chamase Enigmas tecnológicos da antigüedad. Na realidad, os enigmas tecnológicos non só da antigüedad. El sabía de máquinas ou máis. O sea, sabía perfectamente cómo funcionaba un carro, un avión, o sea, todas as máquinas que el pudese coñecer porque estaba asociada na súa vida con elas, as estudaba até o máis profundo. Sabía como funcionaban as máquinas romanas, o sea, máquinas hidráulicas, as máquinas de guerra, el dio conferencias sobre máquinas de guerra romana, cualquier elemento de construção, de tecnología e de máquina, o aspecto máquina das coisas, era un auténtico sabio, sabía muitísimo, e de enigmas tamén. Eu me lembro unha vez que chegou a unha aula con unha placa de cor azul seu, estábamos na materia de religión védica, estábamos a estudar con ele religión védica nese momento, ano 91, justo no ano que morreu. Eu tive a fortuna de estudar con ele dialéctica, oratoria, só que ele viajaba moito e non pudo dar a materia inteira, e religións comparadas, que era a primeira de todas era a religión védica. E lembro unha vez que trouxe unha pesa que tiña adquirido nun anticuario, que era unha plaquiña egipcia, que era unha especie como rectángulo con divisores a pesa era tipo lapislázuli o turquesa, porque era máis claro que... Y comencé a explicar, esto en realidad era una tabla de cálculo. Y comencé a decir, si pones un número aquí, haces tal, las potencias van saliendo así, y fes toda una explicación. Y aparentemente era un rectángulo, mas efectivamente estaba feito de manera que se convertía en una tabla de cálculo. O problema que él no escribía eso. O sea, o que él le descubría de misterioso, muchas veces no escribía. Porque é como se dicer, eu teño certos... vamos a falar de forma clara, poderes da alma desenvolvidos que se salen un pouco fora do natural e usar isto para fundamentar coñecimentos e quizás non seja o máis conveniente. Non sei se... O sea, aquel que pode ver coisas que os outros non ven, pode imaginar coisas cando ve que os outros non ven en base a poderes de alma adquiridos, en base a unha ciencia especial, unha ciencia, vamos a dizer claramente, iniciática. Él explicaba a sus discípulos y quizás por veces comentaban en una conferencia, en un curso, o hacía un alusao, mas él no decía todo lo que sabía, ni muchísimo menos sobre todo lo que descubría. Vamos, tería sido eso una auténtica revolución de historia. Mas lembrome que era a placa y diciendo esto se multiplica, aquí a potencia, esto suma así, y coincidía todo perfectamente. Y otra vez, haciendo una restauración, porque como él era especialista, era convidado muchas veces a colaborar en restauración de, no sé, en un museo, no creo que era no Metropolitan, y nos contó en una aula que pues había una especie como de pesa egipcia que requería hacer una serie de operaciones para poder abrir a gaveta sin romper, ¿saben? Y el propio museo no sabía cómo hacer eso. Tipo como que aparece en la obra de Estado Código da Vinci, ¿no? Esto de que tiene un nombre para guardar secretos, que si no das un número exacto, se convierte todo. Y ahí estaba él descifrando durante horas enteras, hasta que en un momento dado, él fez esa operación que tenía que hacer, y
clac, e abrió. E chegou o director do museo e, mas você conseguiu? Fechou de novo. No, eu estaba a analizar os jeroglíficos de tal da peça aí interesante, non sei cuánto. E dixo outra vez cerrado. Quien teña capacidade que abra a gaveta. Entón, esa faceta de enamorado das antigas civilizações é moito importante. E da mecánica, das cousas mecánicas. O que sabía de cousas mecánicas era realmente increíble. Escribía artigos sobre o fogo grego, o misterio do fogo grego, escribiu varios artigos. Ese fogo que se usaba nas guerras de Constantinopla e que non se apagaba e que non se sabía como se usaba, mas é que non había forma de apagar ese fogo. O sea, si se caía nun avión, eso era imposible apagar. E ardía ainda en medio da agua. E non se sabe a fórmula. E, bueno, con muitísimos tipos de enigmas chineses, nos falaban nas aulas de como conseguían os chineses facer coisas que aparecen nas súas crónicas, por ainda unha persoa nunha cometa destas chinesas, e por usar no exército para subir varios kilómetros e ver as maniobras dos exércitos, e moitas cousas que pouco a pouco foron aparecendo e foron coñecidas, mas que nesa época non se coñecían, no? Sobre ligas metálicas, por exemplo, no Museo Gulbenkian, na Sessao egipcia, unha máscara que está feita en oricalco. O sea, é unha liga metálica de oro, prata, e por veces aparecen outros metais, e que teóricamente non ligan. O sea, facer esa liga ya en sí é unha proeza tecnológica. E él explicaba sobre por qué esa liga, él ficou moito impresionado cando estuvo acá en Portugal, e dije que esa liga metálica se usaban esas ligas porque as redes que forman certas ligas con certos coñecimentos permiten atraer, o sea, que fiquen lá certos rayos cósmicos que se usaban en certas operações de magia ceremonial en Egipto. E que era necesario coñecer certas ligas moito especiais para poder traballar con ese tipo de energías que, no fondo, é un modo de alquimia, ¿no? De alquimia que usa o fogo celeste, non usa outro fogo, o fogo do seu, ¿no? Que son os rayos cósmicos. Outra faceta de ele, que está na exposición, é soñador e constructor dun mundo novo. Porque realmente, cando ele fez a nova Acrópole, o que soñou é crear un nome novo, un mundo novo, ainda que sea en pequeno, ou seja, 10.000, 15.000, 20.000, 30.000 persoas a vivir un ideal repartidos en todo o mundo poden ser unha forza benefactora enorme. E pouco a pouco se poden convertir en sementes dunha nova sociedade, dunha nova cultura. O sea, non en pouco tempo, evidentemente. E non necesariamente. Dependerá da nosa sao, ¿no? Dependerá de se nós somos fiéis e temos a forza da alma e a coordinación e a concordia para poder realizar ese soño. Mas ese soño, él concibió ese soño. Entón, pues, a textos de conferencias que dio sobre o que é a nova Acrópole, unha belísima que é Eu, tú, ele, como podemos ser nós, unha conferencia belísima, ten un fragmento, este a ver agora o título lá, e o que significa crear un mundo novo, primeiro na alma humana, e depois, pouco a pouco, se irá creando na sociedade de forma pacífica, o sea, como se va facendo o diamante no carbón, que é pouco a pouco, ou como vai imantando un imán o ferro, que é pouco a pouco, é por imitación, o sea, é algo completamente natural. Há un fragmento tamén de unha conferencia que debía estar en letra máis pequena, ficou en letra grande, porque non é o título de un capítulo, é na realidad que de unha conferencia como se concretizan os soños, belísima esa conferencia, e explica él como él fez a nova Acrópole como un soño que teve e a cual dedicou, pues, él debía ter nesa época, debía ser o ano 86, cando dio esa conferencia, máis ou menos, pues toda a súa vida tiña sido dedicada a poder cristalizar ese soño da súa alma, que non era de él dicía, él era como o designado nese momento, porque o destino o quisa así, mas que na realidad, él dicía, un ideal é como unha forza cósmica, o sea, se non faz unha persoa, vai facer outra, o sea, é como unha potencia eléctrica que se xera e que diz, é o momento de isto. E iso va a ser canalizado. É como, você sabe como traballa un rayo, ¿no? Un rayo se crea unha diferencia de potencial enorme entre as nubes e a terra, geralmente, e o camiño que sigue
Si no é por aquí, é por ali. E se non é por aí, é por aí. Mas finalmente va a encontrar un camiño até chegar á Terra. Entón, ele dicía, un ideal é algo que é tan poderoso como o propio movimento do Sol. O sea, é algo que sucede no mundo sútil, é como un alento divino, o cósmico, onde o tempo, a historia, diz, agora isto é necesario. E se non se plasma de unha maneira, se va a plasmar de outra. E se non se plasma, va a ser o caos. Porque, en certo modo, é como unha energía que va a reorientar a natureza das cousas e a orden e a armonía. E, bueno, pues temos tamén varios capítulos, rumo a unha nova ciencia, rumo a unha nova arte, escollidos de varias conferencias e libros, como debe ser unha nova ciencia, como debe ser unha nova arte, como debe ser unha nova mística, ¿no? Como debe ser unha nova concordia. E depois ten varios panéis sobre Egipto, sobre a alma do Egipto, sobre o deus Anubis, con o cual ele sentía unha relación moito especial, porque Anubis é aquel que guía nas trevas, ¿no? É o deus que guía nas trevas. E sobre a iniciación en Egipto, sobre o misterio de Osiris, sobre a confesión negativa do difunto, que é moito importante, era que demostraba que a alma era pura e podía ser abrazada e convertida en Osiris. E depois escollimos un capítulo que pusimos o nome Os seus mundos mágicos, porque son, entre moitos textos, son misteriosos, pertencen aos seus mundos mágicos. O sea, él, cuando joven, se formó en disciplinas, podemos llamar herméticas, disciplinas misteriosas, e fruto dese traballo, desa dedicación plena na súa primeira juventude a estas materias, pues se permitió que surgise toda a obra que fez. Entón, eses mundos mágicos, pues escollí algúns fragmentos, uns dun artigo moito belo que chamase Junto ao Fogo, e o artigo belísimo, e verso, ese parágrafo escollido, quizá non seja o mellor, mas, ben, como nos panéis había que escoller, non há máis remedio. Outro artigo interesantísimo sobre o que agora chamaríamos o problema da inteligencia artificial, mas non só, é moito máis do que eso, que chamase o artigo A rebelión dos artefactos, como os artefactos e todo o que existe ten unha forma de vida. Todo está vivo de alguma maneira. E por veces esa vida pode ser amável ou pode ser violento con o usuario dos objetos que fabricou. É misterioso, por eso está dentro do capítulo eso que aparece moito no militar, no ámbito militar, de cuidado con os fusís que por veces disparan sosiños. E na propia legislación militar, corrígeme se non é así, cando un fusil se disparaba que, o polo menos en España se facía así, antigamente, o fusil era levado a prisión. É unha cousa moito misteriosa. É como dice, isto é un ser vivo, é como unha espada. A espada ten vida, ten unha propia vida, é un ser. Entón, e se faz algo que non debe facer, é castigado. O sea, e por veces é quebrantado. Non sei se iso se faz agora ou non se facía, mas en España se facía. No mundo militar dos anos 60, se disparaba un arma que non quería, se disparou, evidentemente ten que haber unha causa, ¿no? Mas é unha suma de casualidade que finalmente se dispara. E, bueno, pues además de, me imagino que meter a outra persoa en prisión preventiva para ver que pasou, se pegaba a arma e se levaba a arma a un lugar e se fechaba a arma en un lugar onde ninguén máis pudese. E con as espadas o mesmo. As espadas que tiñan o carácter propio que se tiña dado cando se forjaron, ¿no? Espadas, isto aparece nas tradicións samurais e xintoístas, espadas que cando eran feitas facían que na corrente unha folla se cortase, pois estaban feitas para matar. E outras que cando chegaba esta mesma folla eran capaces de desviar de forma completamente suave, pois estaban feitas para defenderse. Entón, há unha vida nos objetos e un pouco sobre esa vida nos objetos da cual o profesor Libraga explicou moitas coisas, máis nas aulas para os seus discípulos, máis por veces tamén nas conferencias, nos libros. Outra, que ainda chegou a escribir, e dentro dos seus mundos mágicos, chegou a escribir un libro sobre os espíritus elementais da natureza, moito interesante. E no prólogo do libro diz, eu nunca teria escrito este libro, mas vi tantas, porque no, en certo modo, son elementos reservados.
mas vi tantas cosas tan absurdas, tan estúpidas, tan fantasiosas, tan mentirosas, y como nós, os estudantes de Nova Agrópolis, leíamos todo tipo de libros raros, nos gustaban moito todo este libros raros de ocultismo e hermetismo e demás, para que pelo menos teñan unha opción seria do tema. E agora vocês discernan e vean o que sí, o que no. Mas nese libro dis coisas dos seus mundos mágicos moito, moito interesantes. E sobre a realidade dos soños. Todos estos son exemplos de unha procura da concordia. Unha procura, primeiro, da concordia no propio interior. Porque non se pode facer a concordia, ni legislar, ni decretar a concordia con nosotros se a persoa non se traballa a sí mesmo. Si non se vence, pouco a pouco, no? A victoria total é ser un Buda, mas ir vencéndose, ir aprendendo, ir recoñecéndose, ir modelándose, ¿no? Ir superando as probas da vida interior. A concordia é un estado de alma que requere esa conquista progresiva. Entón, primeiro no interior e depois no exterior, con nosotros. O sea, o misterio de un, o misterio dos outros. Como ser nós en vez de eu, tú, ele. Mas a chave de poder chegar á concordia, os países que cheguen á concordia e as ciencias que cheguen á concordia e as diferentes ramos da ciencia que cheguen á concordia. O sea, encontrar a armonía. Él dicía, a armonía é necesaria porque vivimos nun mundo de dualidades. As dualidades geran oposições, mas esas oposições deben ser vencidas pela armonía. Porque senón destruyen, o destruyen todo. E porque na realidad há unha visao que permite armonizar as aparentes oposições. E por eso nos dixemos o filósofo da concordia e a visao da concordia. Cando nos vemos unha árbore, e é un exemplo que ele usa, todo o que eu aprendi dele realmente e da súa discípula, da miña mestra, dicía, cando vemos unha árbore, por que temos que opor as follas con as raíces? Si son parte da mesma árbore. E, no entanto, há unha oposición entre elas. Unas van para baixo, fugen da luz, e as outras van na procura da luz. Como se diz, ¿no? Fototropismo positivo, fototropismo negativo. E por que temos que facer oposición? Un árbore é os ramos, e as raíces, e o tronco, e as follas, e as flores e as ten, e os frutos e os ten. E por que temos que facer oposicións entre as diferentes razas, ou entre os sexos, ou entre diferentes condicións sociais aínda, ou entre diferentes graus dentro dunha jerarquía de traballo. Por que facer oposicións? Por que ten que ser o empregado enemigo do chefe por sistema? E o chefe dos empregados, que está para explorarlos. Evidentemente, se o chefe quere explorar os empregados, o empregado va a ser enemigo do chefe, é evidente. Mas por que non encontrar a armonía? O sea, porque aquilo que construye unha sociedade é a armonía entre as persoas. E os gobernantes e os gobernados. Él dicía moito, él se queixaba das doenzas do noso mundo actual e especialmente na política se queixaba. Mas él dicía, mas é que sella o que for, son os nosos gobernantes, temos que respetar aos nosos gobernantes, temos que querer aos nosos gobernantes. E se non son capaces e realmente os queremos e os respetamos, quizás se desperte neles un sentido de vergoña, de que non son bons. Mas si se gera violencia, eles van a ser máis violentos. Si tú geras unha indiferencia, eles van a dizer, entón voy a ver como manipularlos mellor. Porque un se va para un polo, outro se va para outro polo. O respeto entre gobernantes e gobernados, o respeto entre nas institucións, o respeto, o sea, ir a concordia. E si a sociedade está tan doente que non dá, bueno, pues entre os núcleos humanos, mas a concordia, sella no grande, sella no pequeno, ten que ser procurado. Igual que a historia e o futuro. Por que temos que opor historia e futuro? O sea, por que temos que renunciar ao pasado para fugir en dirección a un futuro que sin pasado non ten realidade, é insustancial, é fantasía pura? O verdadeiro futuro, dicía él, para ser tal, ten que estar en concordia con o pasado. O sea, ten que ser unha continuación natural, evoluída, transformada do pasado. Querer construir o futuro sin o coñecemento do pasado, sin a vida do pasado, él dixía, eso leva a fantasmagorías que poden devorar completamente unha sociedade. E nós temos exemplos. Que pasou con o comunismo soviético? O comunismo soviético surgió queriendo cortar totalmente con o pasado. Se acabó. Unha máquina dialéctica onde que dicía, no, esto é novo, non queremos saber nada. O sin ir máis longe, o toda a
a reforma cultural de Mao Zedong. O sea, que de repente comenzó a castigar a todas las artes, a todos los científicos, a todo que fuese elemento civilizador fue completamente destruido. Eso que después, claro, cuando él murió, se intentó otra vez voltar a un buen rumbo. O sea, rejeitar o pasado é crear monstruos no futuro. Hay que respetar o pasado, coñecer o pasado, ver os erros e seguir facendo coisas boas, mas que tiñan o pasado como base. O outro nos leva a fantasías que despois caen como auténticos vampiros sobre as sociedades humanas e as destruyen completamente. O propio neoliberalismo económico, que é un dos fantasmas vampíricos das nosas sociedades, é unha ruptura completa con o pasado. O sea, o individuo é completamente libre, non ten que haber institución de ningún tipo que una as persoas, o egoísmo das persoas sumado pode construir o ben público. Eso no cree ni... Demóstrame na historia unha vez que teña sucedido eso. Só unha vez en toda a historia humana. Eso non é así. E, no entanto, eso agora é quase un dogma de fe. Entón, el dixe a concordia entre o pasado e o futuro, entre o eu e o outro, nas sociedades, concordia entre os países, non sei, concordia entre o homen e a súa morada, que é a terra, concordia, non sei, até concordia con os nosos defectos, vamos a lutar con eles, mas estamos a viver con eles, o sea, temos que lutar, evidentemente, porque eles, aquí a luta pelo espazo, que o paso da consciencia humana é vital, mas o que non podemos é negar a súa existencia, o negar. Non, hai que chegar á oposición. Esa oposición é unha guerra. Esa guerra levará a unha victoria e esa victoria levará a unha armonía. Ya está. No caso dos defectos, a personalidade que obedece ao seu señor, que é a alma, ya está na armonía. Se acabou. O sea, non foi necesario destruir a personalidade, foi necesario dominar a personalidade e armonizar a personalidade. Entón, a concordia é o ideal que atravesa, como se fosse un rayo de luz, todas as portas, prácticamente do pensamento do profesor Jorge Ángel Libraga, e por eso escollimos este tema no Día Mundial da Filosofía e tamén para festejar os 30 anos, ¿no? que estamos con o seu pensamento con mayúsculas, aínda que él pues, pasase ao invisible. Él realmente foi o filósofo da concordia. Muito obrigado.